Ten Children, número 4. A un coche que pasa, cae una frecha coa punta de pedernal, atada a vara de castiñeiro, por ejemplo, fina e rexa, cortada na cima do inverno, esfolada o calor do lume de outra propia leña, cunha cerda grosa de besta atada, a ela a punta de pedernal. E unha pluma de timón, por onde os dedos acollen e apertan, tensan o arco coa frecha e caeulle a un coche que pasou.